aquí estamos sentados xusto no pabellón da Coruña, na que fui a Exposición Universal en Sevilla no ano 1929. Estamos situados aquí xusto no mapa que representaba Coruña, onde tamén está exposta o que é a Costa da Morte, e a Costa da Morte témola con uns puntiños que hai por aquí. Está Laxe, que temos aquí os de Laxe, que nós somos de Laxe. Somos da Costa da Morte. E temos aquí tamén Moraime, que está representando isto, todo esta Costa da Morte. E encontrámonos aquí en Sevilla, aquí con xente de Laxe, que vamos a gritar todos, 1, 2, 3, ¡Viva Costa da Morte!